Vilagarcía aprobará os seus orzamentos para este 2026 no pleno deste mes de maio. As contas ascenden a 41,6 millóns de euros, máis dun 5% máis que o ano pasado. Un acordo entre o Goberno local e o BNG permitirá sacalas adiante. Hai un acordo co Bloque Nacionalista Galego, que creo que non sorprende a ninguén, para aprobar este orzamento do ano 2026. Creo que non vai a sorprender a ninguén, porque durante estes anos o entendemento de ambas formacións foi fluida. Varela fala dunhas contas ambiciosas e expansivas. Creemos, sinceramente, que históricamente o proxecto máis ambicioso para a nosa cidade, que é un proxecto no que se ve reflexado un modelo determinado de cidade, moi claro, de atención ás persoas. Para chegar a estes 41,6 millóns de euros, o Concello contempla un aumento das transferencias do Estado acadando os 12 millóns, mentres que da Xunta van transferir ao Concello algo menos de 3 millóns, cantidade que, lamenta o alcalde, non medra tanto como lles gustaría. Ademais, as contas inclúen un préstamo de 4 millóns de euros, sen que iso implique deixar máis débeda da que había. Por que podemos acudir a un préstamo? Primeiro, porque se vai amortizando durante estes años cos nosos remanentes, se vai amortizando débeda. E tamén digo unha cousa, moi clara, é dicir, queda un ano para as eleccións municipais para que finalice este mandato. Cando remate este mandato, este Concello de Vilagarcía non vai a deixar máis débeda que adquirida cando nos chegamos no ano 2015. Segundo as previsións de Rabella, a débeda quedará a finais de mandato en 12 millóns de euros, coa diferenza, di Varela, de todos os investimentos realizados estes anos. Para este 2026, no capítulo de investimentos, que ascende a 4 millóns de euros, salienta unha partida de 1,2 millóns para a compra dunha parcela para unha residencia e centro de día. Se leva tempo traballando con diferentes opcións, con diferentes parcelas, as que saíron nos medios de comunicación e se siguen falando de outras. Estou convencido, non, está reflexado no orzamento, así que vamos a adquirir unha parcela cal, bueno, xa veremos, dependerá de como van esas negociacións. Tamén se vai arranxar o novo baixo de servizos sociais, melloras en instalacións deportivas e humanizacións na Rúa Pepín e nas rúas Aduana e Cruz no Carril. Sabedes o que pasou coa Deputación, sabedes que vai a estar nun proceso xudicial, pero, dende logo, hai unha garantía, así o comprometín cos veciños de Carril e coa propia asociacións, con axuda ou sin ela, Vilagarcía vai arranxar as rúas Aduana e Cruz. Tamén pon o foco o alcalde en mantementos e reparacións, incluindo un novo plan de asfaltados. Ao mesmo tempo, defende Alberto Varela o investimento no eido social que medra un 24%, acadando os 5,6 millóns de euros.